que estamos con un microclima en Riva, así somos nos. Pero imos a Modiño, que como hay que ir. Maximino Pérez, moi boa tarde. Que tal, moi boas tardes a todos. Benvido, agárrate ben, amigo, que eu non son unha conductora moi experimentada nisto. Polo agora vou ben, non? Eu fío-me de ti, que me mates aquí. Eu profe non vexa desa presión. Bueno, pero efectivamente dicía Juan e dicía Ben, Kirk barreu Galicia, deixando unha chea de incidencias, balsas de auga, desprendementos de terra, tamén árbores caídas nas estradas, sí, moitas, moitas. Para o tráfico, a verdade, que é terrible. As condicións atmosféricas adversas afectan moitísimo a circulación. Okay. En este caso, cando cae choiva como esta, pero sempre temos unha ferramenta que podemos utilizar que é disminuir a velocidade. Ah, amigo, si non lle pisar. Si adaptamos a velocidade, o que estás facendo ti agora, ves? Sí, que casi, amodinho, que casi non te moves. Casi non te moves. Que non me movo. Pois en estas circunstancias, pois, é máis improbable que teñamos un accidente, non? Pero bueno, se corremos moito e se acumula agua debaixo das rodas, por encima as rodas temos as gastadas, por riba conducimos mal, porque andamos dando volantazos, freazos... Hai o vento que tamén nos está... Sí. Vale, pois efectivamente, hoxe ademais con Maximino imos dar precisamente as claves da conducción para lidiar con estes fenómenos atmosféricos, a choiva, as inundacións e todo. O vento. Sí, sí, o vento de moi traicioneiro deixou tamén imaxes bastante sorprendentes, mira, como a que estamos vendo agora mesmo, non? Non foi aquí en Galicia, foi no país veciño, en Portugal, pero ese camión... De moitísimo peso emborcado por mor deses ventos de preto de 200 km/h. Sabes por qué? Porque os camións teñen máis pantalla, o sea, ofrecen máis resistencia aerodinámica, amigo. E, por lo tanto, canto máis resistencia aerodinámica ofrezcan, máis fácil son de volcar. Parece mentira, parece mentira, sí, que poden emborcar por eso nos coches un camión desas dimensións. Tamén por eso vemos que nos coches non son totalmente retos por os lados, sino que sí, teñen unha parte da aerodinámica, precisamente para cando lle dá o aire, para cando se lle dá o aire por aquí, pois que tamén podan cortar o aire un pouco, non tanto sí, como diante, podan cortar un pouco e non lle afecte tanto a estabilidade do vehículo. Tiven que poñer isto porque nos estaba empañando, sí, sí, e iso claro, tamén é importante, hombre, elevar sempre o parabrisas con boa visibilidade. E mira, este sí que, bueno, que impresiona só de pensalo. Precisamente por mor do vento tamén no país veciño en Portugal, ese conductor sí, que in extremis consigue esquivar un sinal bueno, da autoestrada. Eso se lle cae encima, adiós. Era morte eso, segura, morte ¿eh? Segura, sí. Andaba ben de reflexos. Hai que ver, que de quen é a responsabilidade nestes casos, ¿no? Amigo, pois iso está moi ben que o preguntes, sí, e ímolo preguntar esta tarde porque moitas destas incidencias por mor de Kirk tamén estaban moi ben selladas o estado das estradas, claro, das autoestradas. Habrá que ver a quen pedir responsabilidades. Si o mantemento da vía era oxeitado, non era. Efectivamente. Vento, chuvia, hai que ir coa velocidade axeitada, coa visibilidade axeitada. E Juan, parece ser que tamén cos neumáticos a punto. Claro que sí, seguro que hoxe Maximino chamanos atención para que revisemos os estados neumáticos, sobre todo despois do verán. E é certo que a auga e o vento pues son os causantes de moitos dos problemas e accidentes que temos nas estradas. E ollo, porque hoxe imos facer un experimento marcial, hoxe imos comprobar, porque estes días vimos, sobre todo na estrada de Pontevedra Marín, moitas estradas que a auga íase acumulando, pois hoxe imos comprobar cal é o nivel de auga que podemos ter na estrada ou no pavimento máis perigoso. Para saber en que momento deberíamos parar. Efectivamente. Sabemos, por exemplo, que o coche que vai diante de nós ten claro, xa bastante cantidade de auga e se aproxima a unha zona perigosa da roda, ¿no? Porque podemos ter o denominado efecto aquaplaning ou outros problemas coas rodas. Así que hoxe imos facer o experimento, imos ver o nivel de auga que pode ser máis perigoso e tamén aprenderemos a saber cando temos que cambiar as rodas con tan só unha moeda. Con esta moeda. Importante. Explicámoslo de contadillo. O queres claro ver sí, agora unha proba, no. Eu creo que estas están para cambiar. Abrimos consultas, que os está Maximino con nós. Raquel, Maximino, a Modiño, está de chegando xa. Estamos xa pretiño, pero desexando entrar en plató para explicar todas esas claves para conducir con seguridade durante estes días de outono ou casa inverno. E tamén falaremos doutro sistema de inseguridade que se está implementando moi novidoso nos vehículos novos que pode salvar moitas vidas. Logo saímos de dúbidas. Juan, xa estades por aí, vou buscar onde aparcar e xa entramos, vale? Venía, aparcade con cuidadiño. Sí. Trae de paraugas. Decía que chovía dabondo en Mesía, Lacos Gandeiros, en Ordes tamén, pero que en Ordes chove como a Canamborca. Ti ves a cantidade de agua que cae nese coche? Iso será medio mentira, Marcial. Arrancamos o que andai. Veña.